Un total de 23 grupos de música percorrerán outros tantos establecementos hostaleiros o próximo sábado no tradicional Pasabares organizado pola Comisión de Festas do Carmen do Castelo. Contan con máis ou menos entre 23 e 25 grupos e tamén outros tantos de hostelería que participan nesta actividade. É unha actividade moi ben acollida polo Concello e creo que, pois dinamiza nun mes que tamén non hai grandes cousas como pode ser no verán e tamén é un pouco que se busca, non dinamizar o noso Concello fora desas épocas fortes. Tras o percorrido polos bares que se desenvolverá entre as 8 e as 10:15 da noite, terá lugar un concerto na carpa instalada na Covecha, a cargo dos grupos Río de Anxo e Baracuncas. Van a actuar dos grupos, que son Río de Anxo e Baracuncas, que se farán o concerto despois de que os grupos veñan polos bares. Polos bares van a empezar ás 8 e cuarto da tarde e terminarán sobre as 10, 10 e cuarto. E depois ás 10:30 estaremos na carpa cos dous grupos, con Río de Anxo e máis con Baracuncas. O festival vai estar moi ben, vai estar moi animado, porque son grupos tralleros destes que, animan bastante ben, e eu penso que vai a gustar moito. A xornada rematará cunha foliada popular a que poderán sumarse todos os asistentes.